hoxe, doutor, queríamos aproveitar para falar contigo tamén de algo que estamos a escoitar e realmente, o mellor non lo escoitáramos, que é dos embarazos crípticos. Que son os embarazos Eu estou crípticos? abraiada, con este tema. Bueno, a ver, gracias a Deus é raro. É raro, pero un embarazo críptico, como define o apelido críptico, é que non sabes que estás embarazada. Hai casos, poucos, pero hai casos en que chegan ao parto sin saber que están embarazadas nin que están de parto. Claro, non falamos que o mellor na casa din, bueno, non sabes que estás embarazada nos primeiros meses, o mellor se non tes unha sintomatoloxía moi marcada, podes dubidar, pero estamos falando de embarazos que chegan a término, doutor. Sí, que chega o momento do nacemento e ti non sabes que estás agardando un meniño. A ver, hai tres cousas polos que a muller normalmente sabe que está embarazada antes de ir ao xinecólogo. A primeira é que empeza a sentirse rara. É dicir, as hormonas están cambiando, entón resulta que síntese rara. Segundo, podes ter, que non todas os teñen, pois tes vómitos, tes trastornos, etc. Terceiro, faltache a menstruación, pero hai determinadas enfermedades femininas que provocan esa falta de información ou esa falta de sangrado ou esas, como se diría eu, trastornos que teñen que ver cas hormonas da muller e co seu sistema ginecolóxico. Por tanto, tan afeitas é que un día venlle a menstruación, outro mes non lle ven. Bueno, doutor, e tamén hai casos de mulleres que durante o seu embarazo teñen pequenos sangrados. Totalmente. Por eso moitas veces pensan que o mellor están sufrindo un aborto e non, son... Casos de mala implantación que non teñen maior problema. Así que esas mulleres igual tiveron sangrados ao longo deses meses e non saben que están embarazadas. Entón, ti imagina unha muller que ten ese tipo de enfermedades. Por exemplo, hai unha enfermedade moi clásica que é o ovario policlístico, que o que ten é, tes quistes no ovario, e entonces producen máis do que deben producir, tes unhos desarreglos que non hai maneira de poñeros na ringleira, entonces de repente, un día, unha muller que ademais normalmente é bastante, digamos, gordiña, entonces un día de repente empezas a sentir mal, dolle, chego ao hospital, faño unha ecografía para ver que é o que ten por aí dentro, e dille, tío, que estás de parto. Dice, como? Ela non o sabía, non tiña... Claro, entonces eso o que provoca normalmente é un rexeitamento. Dices, pero bueno, e segundo, e isto é moi importante, a xente que está alrededor da familia ten que entender que eso é posible, que non é que ela estuvera... Ocultando. Sí, claro. Claro. Porque senón o que vai producir é que a propia muller, cando se sabe embarazada, sin ter, bueno, ninguna intención, a mellor. Sí, e vai xerar un rechazo tamén a familia. Exacto. Pois fixadevos, dous casos nun mes no ULA, e ainda recordo ese caso en novembro de 2025, hai uns meses, dunha muller que estaba traballando de camareira, o seu mozo era camareiro tamén, chegou a casa e xeron vete para o hospital, porque fun nai. Así se enteraron. Pode pasar. Bueno, pero o caso é que os rapaces salvan. Efectivamente. Moitas grazas, doutor. Nada, a mandar. Moitísimas grazas.